Bueno, pois imos a recibir a participante. Hai unha aquí no Milladoiro, pero en Bertamiráns hai máis super senior que se animaron este ano a participar no Canta con Ames. Recibimos con un forte aplauso a Ruth. Forte aplauso. Hola, Ruth. Que tal? Está encendido, sí, si non, encendido. Vente para adiante, muller. Que tal estás? Ben, ben. Ti eres, Super senior. claro, super senior. Como te sintes ao Estupenda, ser estupenda. super senior? Bueno, pues síntome, como di a canción, chega un momento na nosa vida que nos temos que empezar a pensar, que nos temos que empoderar un pouquiño, e a pesar de que pasan os anos, pois hai que envellecer pois da mellor maneira Así de maravilloso. Hai que empoderarse co paso dos anos, non? Efectivamente. Isto que se me entenda ben o que vou dicir agora. Ti eres repetidora. Sí, Por que repites? pois precisamente polo tema da canción. Gustouche a experiencia do ano pasado? Sí, gustou moito. E que aprendeches? Pois aprendín de que, bueno, que a puesta en escena é super motivadora, pero hai que traballala moito e bueno, pouco a pouco pois hai que adquirir un pouquiño de tablas, aínda que sea pouco a pouco, gracias a estes programas que nos axudan a facernos ver. Claro, é moi importante, Sí, sobre Estás todo. lista, non? Preparada? Bueno, Lista, sí, non os estou, nervios pero quedaron ano lista. pasado, xa, non? A experiencia xa tes no escenario. Que nos vas a interpretar? Un tema de Natalia Jiménez de Creo en mí. Madre mía, impresionante. Madre mía, xa di o xurado. Fíxate que o xurado, eu non sei por qué, Me quedo muerta. apareceron a Supersenio e puxeron as gafas de sol. Logo preguntámoslle por que o fixeron. Ruth, cando queiras. Porta aplauso para ela. Ya me han dicho que soy buena para nada y que el aire que respiro está de más. Me han clavado una pared contra la espada y he perdido hasta las ganas de llorar. Pero estoy de vuelta, estoy de pie y bien alerta. Eso del cero a la izquierda no me va. Creo en ti. Creo en mí. No me asustan los misiles ni las balas. Tanta guerra me dio alas de metal. Vuelo libre, sobrevuelo las granadas. Por el suelo no me arrastro nunca más. Pero estoy de cerca, estoy de pie y bien alerta. Eso del cero a la izquierda no me va. Creo en mí. Creo en todos
Gracias, gracias, gracias. Ruth, o micrófono, porque agora vaiche valorar o xurado. E igual lle queres contestar algo. Non, non, ponte aquí, ponte aquí, ponte aquí. Marches, non marches. Non marche. Teslle medo a Noelia e a Susana ou... A mí non me pode ter porque a min xa Por, me a, coñece. por ahora non E morderon a a mí non me ninguén. pode ter porque é imposible, como vas ter? Porque... Gracias pola experiencia. No, nada, gracias a ti por vir. Esta chica foi compañeira miña o ano pasado. E, se non recordo mal, cantou a canción de Lía, que ao igual que a outra, que a outra chica que cantou anteriormente, versionaches totalmente, fixeches tú esta canción. E tes un toque aí entre dulce, entre melancólico, entre... Tes unha voz moi especial. Xo fixeches que a canción o ano pasado igualmente de Lía, a mí me encantaches. E falamos ali, Gracias. debaixo desas pedazo de armaduras de madera para que dé la sombra. Falamos que deberías de volver a apuntarte este ano porque xente como ti non pode quedar na casa. Gracias. E falo moi ben, Ruth. E dixen xo ano pasado, falo moi ben. Moitas felicidades. Veña, gracias. Pero espera, Ruth, que Ruth, falta a a ver, valoración de eu Susana. tamén che quero Ven, dicir ven, ven. algo. Escoita, a miña compañera Quere que lle Ruth. fale. Pobre. Tes Vouche ganas de decir- marchar? Que mira, vas para Biduído para a festa? Que escoita, che vouche pasa? decir- Bugallido, bugallido, Somos bugallido. nervios. Perdón. Mira, Logo enfadanse os dun lado e do outro. a Aquí hai que... canción dificilísima, pareceu-mo a min, É impresionantemente dificilísima. Sí, é difícil. Esa canto é moi complicada. é moi complicado. Bueno, a min pareceme que era moi complicada. É preciosa e ten unha mensaxe que todos deberíamos repetirnos todos os días. Creo en min. Creo en min, Por eso creo en estás min. aquí. En moitos momentos, cando un dubida de si mesmo, creo en min, polo menos intentalo. Fixéchelo de maravilla. Eu me parecía que había que oscilar moito, baixar moito, subir moito, momentos de moita potencia. Eu Pero creo nunca que subeu. Quedou aí. eu creo que estabas no teu punto. E creo que cantaches con moito sentimento, porque creo que che pasaban por dentro moitas emocións e eso tamén se notaba. Así que, bueno, unha actuación moi bonita. Moitas A min gracias. puxoseme tamén a pel de pita outra Veña, vez. de eso se trata, de emocionar. Sí, señor. Veña, gracias. Parabéns. Gracias, Ruth.